moito ollo nestas xornadas de praia, porque cada vez son máis as ameazas que nos poden estragar unha tarde aí na toalla, non? Sí, pode haber contratempos que destrocen que estraguen unha xornada apracible de praia, Rocío. Topar cunha carabela portuguesa pode ser un deles. Sendo exactos, é un hidrozoo colonial, non é unha medusa como tal. A picada desta carabela portuguesa produce moita dor e mesmo pode dar lugar a complicacións respiratorias. Por episodios recentes, pecháronse praias da Mariña, de Lugo ou tamén da comarca de Ferrolterra. Logo están as propias medusas como tal, as medusas urticantes. Aquí en Galicia a máis común é a Pelaya noctiluca, a luminiscente, que produce hinchazón e malestar. Cada vez chegan máis os nosos areais, obrigando a izar a bandeira vermella e prohibir o baño. E imos cunha ameaza das clásicas. A quen non lle picou unha faneca, un escarapote que lle chaman no norte. Viven en fondos areosos e pícannos, efectivamente, o pisalas, moito ollo, tamén cos cortes, por cristais rotos de vasos ou botellas, por bordos afiados de latas ou por obxectos metálicos que poden estar soterrados e que se teñen ferruxe, pois poden conlevar risco de tétano, un cravo, por exemplo. De aí a importancia de ter as praias impolutas, cero lixo, porque a máis de obxectos artificiais, tamén nos poden provocar cortes elementos naturais, cunchas afiadas de vieiras, de navallas, de ameixas, de berberechos ou de buguinas rotas, ou as pugas dos ourizos de mar, que se cravan tamén con facilidade. Rematamos cos caranguexos, que tamén nos poden beliscar se están ocultos baixo as algas. Agora ben, como actuar ante unha incidencia deste tipo? Rocío Padín, estás en Miño con alguén afeito a afrontar estas situacións. A ver, hai que mexarlle en riba da picada da faneca ou é un mito? Pois vai a ser un mito, creo, Bernardo, porque de feito eu estou aquí como se me houvese picado un eu que me mandou Pablo pois a colocarme aquí nesta auguiña quente. Non sei, moi bo día, Pablo. É mito ou non é mito eso de que hai que mexarlle a picadura de faneca? É totalmente mito, sinto dicilo, pero bueno, o máis eficaz, auga quente, aplicarlle calor. É dicir, ahora mesmo estamos aquí dentro da auga quente, de feito tes aquí unha xerra, para que esta xerra? Esta xerra vamos a seguir botando auga, vale, para que non baixe a temperatura. Canto maior calor aguantemos, antes se pasa. Pois digo unha cousa, con este vento do norte que temos aquí na praia de Miño, ata se agradece, compañeiros. E unha vez que xa vai isto avanzando, por exemplo, pasamos xa uns 20 minutos co peiño aquí na auga, que temos que facer? Pois bueno, unha vez que se pasa un pouco a dor, recomendamos andar pola arena quente ou incluso polo asfalto, para que xa se pase completamente. E que pasaría, Pablo, se en vez de ser unha faneca que nos pica, pois é, por exemplo, unha medusa? Bueno, no caso da medusa, o máis importante é lavar a zona con auga de mar, non con auga doce, porque a auga doce activa máis a toxina. É dicir, hai un apunte importante, nada de auga doce, colleremos sempre a auga do mar e lavámola para eliminar ese exceso de area, non? Exactamente, e nunca quitar os restos do tentáculo rascando. Sempre utilizaremos unhas pinzas ou, incluso se non hai socorristas, con unha tarxeta de crédito, frotamos hacia arriba e unha vez sale todo, volvemos a aclarar e aplicamos frío, que sea químico, porque o xeo da auga é peor tamén, como antes. Este xeo químico xa tedes vos no posto de socorrismo, non si? Exactamente, este con contacto se activa e comeza a botar frío. E que pasaría, Pablo, cantas cousas estamos aprendendo hoxe, se nos fixésemos dano nun pé, por exemplo, con unha cuncha? Bueno, pois con unha cuncha depende tamén da gravidade da ferida. O importante é acudir ao posto e ali nós vamos primeiro a aclarar para quitar todas as areas con a gasa e despois imos desinfectar e vendo a gravidade vamos a ver se fai falta poñer puntos de aproximación que temos nós aquí no posto e se fai falta facer coser ou algo xa se deriva ao hospital máis cercano. E últimamente, Pablo, que é o que estamos atopando no mar? Bueno, últimamente, debido á temperatura quente da auga, estamos atopando esta alga vermella, vale? Que non deixa de ser unha fase da reproducción da alga, que o inconveniente que ten é que pode provocar sarpullidos na pel das persoas que teñen moi delicada. O sea, que se nos fai un algo, pois o que temos que facer é ir correndo inmediatamente ao posto de socorrismo. Compañeiros, quedo aquí, vou volver a poñer os pés dentro da auga quente, porque a verdade é que a temperatura aquí, cuidadiño con Miño, este vento do norte. Quedamos aquí, compañeiros, aprendendo sempre cousas con Pablo. Moitas grazas, Pablo. Cos pés a remollo, que grande, Padín. Pois efectivamente, o mellor é acudir a profesionais, porque, pregunto, vos tendes algún truco así destes de toda a vida por se vos pica unha faneca ou algo? A min picoume unha faneca por primeira vez o ano pasado.
Nunha playa cerquiña desta, esa é de Miño, na de Perves. E que fixeches? É que fixen daquela, cando me acordo de cando éramos chavales, nos mexábamos uns a outros. Eu teño mexado moitas veces. ¡Qué bonito, qué bonito, qué bonito! Era un alivio. Todos con pilincho fora mexando, bueno, O ano pasado, cando me picou a min, eu, ali onde vou, claro, está a Playa Grande de Perves, que ten servicios de urgencias, tal. A pequena no, que é onde podemos fumar, entón entra servicio. Digo, entón, como aliviei? Pois aliviei na carea quente. Carea quente. Carea quente, poñía o pé na area quente e me foi aliviando. Ora, me acordei da faneca sin la pillo, Dios mío, querido. Que vai pasar E vos por aquí, Gloria. Sí, a famosa faneca samileira. Efectivamente. As lágrimas dos nenos había Era terrible. a gaivota Quedou, que se mangaba o bocadillo. Efectivamente. E a faneca. E a faneca, sí. Que de feito deulle nome a un As tipo de fanequeras. calzado. A fanequera. Claro, é que existindo Sin fanequeiras... tacón, naquel momento non nos había con tacón. Ahora nos Sí, de feito, daquela eran Ai, sí, feas, con porque eu tacón. lembro que non quería que mas puxeran porque me gustaba, Eran ahora saber, feas. ahora son de moda. Bueno, e o das medusas que se comentou por aí, pareceme inquietante isto que medusas tamén agora nas Eu praias eu galegas. teño me atopado tamén o verán pasado. De verdad, o quecemento global vai ser E o das que mans, doi. eh? A min picoume unha cando era pequeno, Faneca ou medusa? faneca, en San Mil. O sea, é que era un clásico iso, Verdad? Samil. Cando estaba a marea moi baixa. Sí, era un clásico. E a verdad que xa non me lembro do mal que o pasei. Xa, pero, Bueno, pero sí quedo eu. non copiar a Manel, Non. non? En xeral... Pero eso é o que Manel- decía. Manel Pois decía, debería- avísame aquí. Pois ibas... Por certo, 12:32.